A Xunta de Galicia, a través da Secretaría Xeral de Emigración, en colaboración coa Dirección Xeral de Xuventude, lanza a primeira edición do programa Aventúrate con Galicia, unha iniciativa dirixida á mocidade galega do exterior que permitirá a 30 rapaces e rapazas vivir unha experiencia única na comunidade durante o verán. O obxectivo é fortalecer os lazos coa terra de orixe a través da convivencia, cultura e o lecer, facilitando, ademais, o reencontro coas súas familias en Galicia. O programa está destinado a nenos e nenas e mozos e mozas de entre 10 e 17 anos, residentes no estranxeiro, descendentes de persoas emigrantes galegas que poderán participar en diferentes campamentos organizados pola Dirección Xeral de Xuventude. As actividades desenvolveránse en localizacións como Gandarío, Boiro ou Ribadeo, combinando propostas de multiaventura, actividades náuticas, expresión artística e contacto coa natureza. A iniciativa busca ofrecer unha experiencia enriquecedora a través da convivencia coa rapazada residente en Galicia, fomentando valores como a integración, o intercambio cultural e o coñecemento da realidade galega. Ademais, inclúe aloxamento, manutención, actividades e asistencia durante toda a estancia, garantindo unha experiencia completa para os participantes.